por fin, en primeiro lugar, en nome de Cerna, quixemos facer esta comunicación porque observamos neste tempo político dous objetivos principais. Un é, pois, poñer Galiza no seu sitio con rango nacional no proceso de ruptura do Estado con rango nacional que merecemos como nación. Nos temos analizado si como forzas políticas temos a obriga teórica de lograr o benestar para todas as persoas, incluído neste o respeto aos dereitos individuais e colectivos, tamén identificamos que temos fallado en ocasións e que no momento crítico que vivimos neste no Estado agora mesmo, pois para nós existe o risco de repetir para o noso país o papel secundario que xa sufrimos na xestación do réxime do 78. Este é un dos objetivos principais que consideramos que hai neste momento como povo. E o segundo objetivo, pois, xa o temos trasladado máis veces, desaloxar ao Partido Popular corrupto das institucións entre unha maioría de xente honrada que existe. E para iso, como primeiro paso, lóxicamente, é acumular forza social, política, electoral e institucional para, en primeiro lugar, desaloxar a este Partido Popular da Xunta, que lembremos ocupa as institucións galegas, e isto son feitos probados, dopado con diñeiro negro, acudindo ás eleccións dopado con diñeiro negro. Polo tanto, se estes dous objetivos principais, que consideramos que non son só de Cerna, que os comparte unha gran maioría social galega, e tendo en conta que En Marea é Unidade Popular de Persoas, que é a primeira forza da oposición e que temos a responsabilidade de servir a sociedade para acadar estes dous objetivos, nos temos analizado que é a todas as inscritas de En Marea que lles corresponde contribuir, a quen nos corresponde contribuir, en ningún caso dificultar que efectivamente En Marea sexa esa verdadeira Unidade Popular de Persoas. Así pois, as persoas con militancias previas, como a nós, con militancias previas como Cerna, como Podemos de Galicia, como Esquerda Unida, como a Nova, consideramos que, incluído tamén aí a xente de espazos locais, de mareas previas, e tamén a persoas en adscripción, consideramos que nos comprometemos a iso, a facer de En Marea a verdadeira Unidade Popular de Persoas, naquela Asamblea Fundacional do 31 de xullo en Vigo, xa en 2016, pero que ali tamén as organizacións preexistentes nos comprometemos explícitamente a que exerceríamos temporalmente como o que se chamou motores auxiliares para iniciar o camiño, pero só para iniciarlo. Así pois, consideramos que se en Vigo acordamos uns principios nos que nos acollen a todos e todas sobre a base pois, de unha ética común, radicalidade democrática, elección de compañeiras para eses organismos como son Consello e Coordinadora, tamén coa mesma base, unha persoa, un voto, consideramos que o objetivo principal é que acordamos afondar e respetar a autoorganización, a participación directa das persoas nun espazo de adscrición individual. Por iso consideramos que é urxente tomarse unha decisión. E para nós, esa decisión, que non é unha reivindicación de Cerna, unha reivindicación que escoitamos a base social, as persoas inscritas de En Marea, as persoas votantes de En Marea, esa decisión é que En Marea Soberana implica fora as cúpulas partidarias, que apaguemos os motores, os chamados motores auxiliares, porque efectivamente as decisións xa son das persoas inscritas desa En Marea Soberana, que non precisa ese papel dos chamados motores auxiliares, porque ademais en numerosas ocasións se teñen convertido máis en eivas que en axudas. Polo tanto, consideramos que teñen tido accións contradictorias a veces con decisións que ten tomado En Marea de xeito soberano, escrupulosamente democrático, e consideramos que chegou o momento de efectivizar ou de deixar xa os intereses de parte e pasar a explicitar sen reservas nin medo algún que a Unidade Popular Cidadá de En Marea implica pois, que, tal como acordamos en Vigo, nos concertemos para apagar eses motores auxiliares, para disolver Cerna, Nova, Esquerda Unida, Podemos Galicia, e para que, como adscritas, pois, apliquemos todas e todas as forzas disponibles na organización e no perfeccionamento de En Marea como forza soberana que é. Para nós, isto é o que posibilitará acadar eses objetivos principais, situar Galiza como nación no lugar que lle corresponde neste proceso de reestruturación do Estado e, como primeira paso aquí no noso país, desaloxar ao Partido Popular das institucións. Así pois, consideramos que isto garantirá que as áreas locais, ninguna delas se sinta excluída, porque, tal como acordamos, pois, En Marea permite esa autoorganización das mareas locais, pero sobre todo permitirá que un marea se desenvolva como que unha forza soberana de decisión individual. Si os motores auxiliares que xa non son necesarios, consideramos que será o máis atraído. Sí.
cando falades de disolución, falades de disolución, o sea, Cerna vai ser diluir, digamos. Ben, non sei que se chegamos a esa conclusión é que non chegamos a conclusión Cerna, senón porque é o que escoitamos. O que escoitamos todo este tempo é, pois, que sucede? Se xa en Marea é unha forza política que ten unha capacidade de participar individualmente todas as persoas, os partidos estorbades moitas veces, os partidos tedes que quitar as vosas manos de Marea e deixala funcionar, que nos, Cerna, dende logo faremos o que teñamos que facer, por suposto, se estamos dicindo que consideramos que isto é un clamor, que en Marea debe ser unha forza política de persoas iguais republicana, pois teremos que concertarnos para efectivizarlo nos tamén, claro. O reto lanzámolo a todas as forzas políticas, a todos os motores auxiliares que en moitos casos dificultan en lugar de posibilitar que en Marea se desenvolva como organización política solidaria. O sea, o faredes e o fagos de Marea. Nos faremos o que teñamos que facer. E esa decisión de facer o que fagades ou que decidades facer, cando se vai executar, vai un tipo de horizonte? Na práctica xa estamos participando en Marea a título individual. Pero creen que iso é posible, porque no outro extremo xusto está a posición de Esquerda Unida esta mesma semana que tildaba de partido ornamental a En Marea. Xa, pero nos consideramos que tamén parece imposible nas eleccións galegas que se chegase a unha fórmula que non fora coalición, porque lembremos que se intentaba buscar unha coalición e ao final, pois ata Podemos Galicia aceptou o marco, que en Marea fose de participación individual. A partir dai podemos opinar se se fixo o suficientemente ou non, ou se se fixo correctamente, o que foron as primarias e toda a situación que se dio en Marea. Pero o caso é que tomamos a decisión de que en Marea no Parlamento Galego seña unha organización que ten como base as inscritas e que as súas decisións e conseguintemente que ten que facer no Parlamento Galego se deban as inscritas, non aos distintos partidos. Eso xa está así. É así. Polo tanto, consideramos que quizá seña posible, nos evidente que hai que hai eses recelos e que hai esas outras posicións, pero nos confiamos en que isto, como é algo que parte tamén do clamor da base social, non só de inscritas, senón de persoas votantes que creen que Marea exerza como forza soberana, consideramos pois, que quizáis seña posible. Por nós non vai quedar, por certo non vai quedar. Tuvestes conversacións con outros colectivos que están ahora dentro de Marea, que están dispostos a disolverse para reforzar en Marea? Non, nos, isto, bueno, conversacións, temos escoitado opinións, temos falado, evidentemente, conversacións sempre as hai. O que percibimos, sobre todo, a parte da convicción de Cerna de que Marea ten que exercer como forza política soberana, é que é unha petición das persoas a nivel de base. A nivel de base, non só as que están, incluso as que están adscritas a estes colectivos, moitas tamén solicitan iso. Nos, esta convicción a que chegamos non é só da coordinadora de Cerna, que xa estamos aquí unha representación, non é só do acordo colectivo de Cerna, senón froito dunha escoita das distintas persoas que participan a nivel de base en Marea, incluso de xente que participa en outras organizacións políticas. De todas formas, a disolución dos partidos vai a ser un pouco difícil, opino eu, entendendo que hai xente deses partidos que si están en Marea, pero hai xente que non. Entón, esa xente, lóxicamente, vai a defender o seu espacio, non supoño. Pero non só que defendemos é que sigue en Marea, xa ten esos mecanismos de participación democrática, creemos que é a aposta necesaria para acadar eses dous objetivos que son fundamentais. É máis difícil acadar eses dous objetivos, ou parece teóricamente máis difícil, pero consideramos que son tan urxentes que quizáis pois seña posible acadar o que xa se está efectivizando na práctica, que en Marea decidan as persoas inscritas. E para iso, pois nos consideramos que apagar os motores auxiliares axudaría ese momento. Entendo, polo tanto, que non hai contactos con as outras formacións políticas para sondealos, digamos. Hoxe lanzamos tamén esta proposta. Sobre todo se trata de cumplir os acordos de Vigo. É dicir, se en Vigo se dixo as organizacións políticas previas non poden intervir en Marea como organizacións, que se cumplan un pouco o que vimos dicindo, non? Eso foi acordado explícitamente. E agora de cara ás eleccións municipais? Porque, por exemplo, Podemos ten un mandato a nivel estatal, cerca tamén a Galicia, de concorrer en coalición
con as mareas municipais ou con outras forzas do cambio, denominadas do cambio, rupturistas, incluso nas cidades nas que gobernan as mareas, aí sí, non ir en coalición, sino integradas dentro desa papeleta de Compostela Aberta ou de Marea Atlántica ou de Colón Común. Entón, digo, que espazo habería aquí ou como se negociaría, pois, fijáis, con Podemos Galicia? É que non hai nada que negociar no sentido de que a fórmula xa está creada, non? As mareas locais dan espazos de participación a título individual. O que acordou, o que ten acordado en Marea foi, pois, respetar eses espazos e, en todo caso, contribuir. E o que dende Cerna consideramos é que nas eleccións municipais é a mesma situación que estamos reclamando para Marea. Participación individual, mecanismos democráticos, por lo tanto, non hai lugar a ningún tipo de negociación ou de outra cuestión. Esa é unha fórmula que saiu en 2015. Mañá, que se das maneras, moitos de vos participais na coordinadora, podes levar este punto na orde do día para... O Consello xa está convocado con outra orde do día, o Consello de Nal, bueno, xa é máis... Sí, xa é máis na coordinadora. Non, é o Consello de Nal, vamos a tratar un pouco o que pasou a nivel do Estado, analizar a nova situación, non en concreto. Sí, outro asunto, di que quizáis con esa disolución dos partidos, pois, facilmente deberíamos ir con que os militantes acatarían. Parece unha referencia ao caso de Paula Quinteiro, onde dábase por pechado por parte da dirección, que lle parece a Cerna ese peche, pois, toda vez que a dábase unha catón. Bueno, non sei que hoxe viñemos falar como Cerna, creo que hoxe non vamos a opinar como, eu tamén son deputada de Marea, pero creo que sobre esa cuestión que venimos. Pero creo que con esa disolución de las siglas, quizás esta situación no se daría, que a diputada sí que... Sobre eso no íbamos a entrar, pero nos lo que decimos es que a disolución de las siglas posibilita efectivamente a todos los niveles que a militancias, personas inscritas de Marea, decidan, participen a título individual. Bueno, en fin, que he cumplido los acuerdos de Vigo, nada más, no tenemos más que sin nada. De todos os xeitos non sería bo para que os resto dos partidos se animasen que o fixera Cerna, quero dicir, que vos non decides agora que os vai a disolver e non só porque o mellor os outros tomaban exemplo, sino tamén porque parece que para algúns Cerna é o problema dentro de Marea. Bueno, acaba de decir a nosa acordar, nos estamos facendo unha proposta que estamos dispostos a executarla. E, ademais, Cerna está participando a título individual desde o primeiro momento, en ningún momento... Non exercimos nunca como... Non, nunca miraría as declaracións en Cerna referido a competir con Marea nas municipais, a competir con Marea, nada. Nos funcionamos como en Marea e non temos intereses partidarios. Aí eu creo que o problema está nas cúpulas dos partidos. Non ten ningún sentido que organizacións que foron motores de Marea para crear esa organización de adaptación individual, agora queran coaligarse con En Marea. Si somos os mesmos, non ten ningún sentido. En Marea se creou como unha organización soberana e non sei o que queremos, que xa pasou o tempo suficiente para que esa realidade se vea. Sí, suposto que para empezar, vamos a facer o que ten. Como se interpretamos, como se valoran en Cerna esas acusacións veladas de que Cerna está un pouco dirixindo todo dende Marea, a pesar de que é un grupo minoritario? Pois que estamos facendo, pero porque temos as cúpulas dos partidos un pouco peoradas, que non queren deixar o seu liderazgo máis en Marea. Aparte que hai unha cousa, nos non vamos a entrar a valorar cousas que pensen os demais. Precisamente identificamos o problema que identifica a base social e a xente votante, que en Marea xe é unha forza política con mecanismos democráticos. Non teñen que existir as cúpulas dos partidos. Bueno, así. Si non hai nada máis, pois, moitas gracias.